Sabela, Eva, Damaris ou Isabel son só unha pequena mostra das numerosas mulleres que hai en Galicia ás que se lles implantou o anticonceptivo permanente Sure, un sistema en teoría indoloro e de fácil instalación. Se vendía como un método indoloro, de fácil implantación, e non se informou nunca dos efectos secundarios. Implantábase en quirófano de xeito ambulatorio, sin ningún tipo de anestesia, e te podías incorporar á túa vida laboral pois no mesmo día. O fabricante foi Conceptus e posteriormente foi comprado por a casa Bayer. Pero ao cabo dos anos os resultados non foron os agardados. O dispositivo trouxo consigo numerosos efectos secundarios. Foi implantado polo Sergas dende o ano 2009 a unhas 1.300 mulleres. Foi aprobado despois dun estudio que dura entre 12 e 18 meses e que non cumpría os requisitos para un produto de por vida. O Essure é un pequeno espiral de metal e fibras, vai nas trompas de Falopio e forma un tecido cicatrizal con reacción a corpo estrano. Pois os síntomas son sempre inflamación, moita inflamación de barriga, caída de dentes, rompe a dentadura, moita caída de pelo, insomnio, moito dolor lumbar. O Ministerio de Sanidade no ano 2017 decidiu retiralo do sistema sanitario e o Sergas mesmo puxo en marcha un protocolo pioneiro en España para retirar este dispositivo a todas as mulleres afectadas, pero a día de hoxe aínda non se cumpre. Non se nos está facendo o protocolo como ten que ser. Encontrámonos con que imos para operar sin ter unhas probas de alerxia aos metais que temos que ter antes de entrar en quirófano. Despois fan unha radiografía no propio quirófano na que non se nos informa se hai restos ou non hai restos, dannos a alta con restos cando saben que non pode ser así, que ten que haber, no, ten que ser libre. O que pretendemos é que en todos os hospitais de Galicia se consiga implantar o protocolo e quen ten que facelo é o Sergas, é quen ten a organización, quen ten a información e quen aprobou o protocolo. Entonces, nós non queremos decirlle a ningún médico que ten que facer, pero sí queremos que pola seguridade da saúde das mulleres sí se siga o que é o protocolo. A situación está a levar á plataforma de afectadas, constituída en Galicia no ano 2018 e da que forman parte ao redor dunhas 400 mulleres, a explorar outras vías para que se solucione o seu problema, denunciando a súa situación a través da Valedora do Pobo ou mesmo recorrendo á xustiza ordinaria.